raíz do que vimos onte, a raíz do que estamos vendo hoxe, das declaracións nas que se están dicindo as cousas que se están dicindo, o panorama en xeral dun goberno que xa volveu a mentir respecto á aprobación dos orzamentos, outra vez volve a decir que España vai ser prácticamente o único país en Europa que vai seguir sin orzamentos nin ninguna perspectiva de telos, e onte volvimos a ver unha legislatura ingobernable donde os socios de goberno e os que os apoian, que en teoría deberían colaborar todos a unha, o que fan é chantaxearse, traicionarse a última hora, desdecirse, intentar deixar en ridículo o seu teórico aliado, e o malo é que ao final que o pagamos somos os españois e, polo tanto, os galegos, en temas moi serios, donde o único que vemos, como é o caso da vivenda, son discusións, plantexamentos ideolóxicos, pero ninguna construcción de vivenda, nada que supoña facilitarlle a xente que necesita unha vivenda acceder a ela, nada que supoña darlle seguridade aos propietarios que queren alquilar, sino en todo o contrario. Agora créase un barullo xurídico que ninguén sabe por onde hai que sair. Eu creo que así non podemos seguir. O que decimos sempre, o único que está movendo agora mesmo este goberno, que é o proxecto persoal de supervivencia do seu presidente, cada día se fai máis evidente, e eu me pregunto se un país de casi 50 millóns de persoas ten que estar sometido á supervivencia política dunha sola persoa.